pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Edita ou vivir soa compartindo. A miña casa ten como dous espacios así bastante definidos, de maneira que, bueno, me permite vivir con xente e logo, bueno, ter o meu espacio. Pero aparte, é dicir, eu sempre que vivo con xente tampouco cociño con eles, nin me organizo para o tema das comidas, por exemplo, nin comparto casi nunca nada fora da casa. Somos convivintes, pero logo acaba aí a relación, non hai nada máis. Entón, sí que sigo tendo a sensación de que vivo sola, porque ao final me organizo eu sola, non? Vivo sola, traballo sola, e teño moitos amigos. A ver, eu vivín, bueno, ca miña familia, ao principio. Logo teño vivido en parella, teño vivido con compañeros de piso, compañeiros de organizarnos tal, pero levo moitos anos vivindo nesta situación, non? Con xente que está de paso, que está 4 ou 5 meses, a veces máis, e agora dá má sensación de que non sería capaz de vivir a compartir a vida con nadie, porque, o sea, non, como que non me chega o tempo, como que, e aparte que encanta ese espacio, non? Chegar a casa e ter ese espacio físico e ese espacio tamén mental, non? Pero ao mesmo tempo, tamén por esa situación de que traballo sola, non me quero convertir nun bicho raro. E creo que tamén, por outro lado, agradezo moito o de compartir piso desa maneira, non? Porque, a ver, doume conta que nas temporadas que estou sola, pois son moito máis caótica na casa. Eso axúdame tamén un pouco a organizarme un pouco, que non me organizaría se estuvera totalmente sola. O que máis valoro, valoro moitas máis cousas que das que boto en falta. De feito, teño falado moitas veces con amigas de que é un luxo vivir sola, porque tes unha liberdade brutal, xa nunha habitación, fora da habitación tamén, non? O feito de vivir sola non para nada me fai sentir sola, quero decir, que eso non ten nada que ver unha cousa ca outra. Teño vivido con xente e encontrarme moi sola. Vivo donde vivo, en Santiago, e non me vou vivir igual a unha aldea que ahora mismo sería o momento, pois porque me aliaría e non quero. É dicir, disfruto moito de estar sola na casa, pero logo despois, da porta para fora, sempre convivo con moita xente. Doume conta de que teño, bueno, que sí, que teño unha vida social bastante activa e posiblemente teña que ver con eso, con que traballo sola, vivo sola, entonces, claro, necesito de xente normal. Para mí sería moito máis rentable estar nunha aldea ahora mismo. Económicamente, nada que ver. A ver, é que vivir solo e ter o taller tamén en Santiago neste momento é un esforzo económico brutal.